Se queremos facer a copia de seguridade do noso curso, temos que estar no curso, ir ao bloque de administración, a administración do curso e a copia de seguranza. Ao premer neste enlace, pasamos a unha pantalla onde se amosan os elementos que compoñen o curso. Hai xa unha selección que, de respetala, gardaría a copia do curso completo. Pero, se, por exemplo, non quixéramos gardar os datos de usuario, poderíamos desmarcar este check, desmarcaríanse aqueles asociados coa información do alumnado, vale? Pero, se queremos gardar eses datos, deixámolo como está e prememos seguinte. Na seguinte pantalla amosa máis polo miúdo todos os elementos que compoñen o curso, organizado por temas. As etiquetas, os arquivos, as tarefas tamén aparecen, vale? Revisamos o que queremos gardar, se non queremos desmarcamos o seu check correspondente, vale? E se nos vale, imos cara abaixo e dámoslle a seguinte. Aquí aparece o nome do arquivo que vai gardar a copia e logo a relación dos elementos que escollimos para gardar. Se non estivésemos de acordo, iríamos ao final da pantalla, premeríamos en anterior e modificaríamos a escolla. Se estamos de acordo, facemos a copia de seguridade. Este proceso leva un anaquiño. Cando remata, dame un mensaxe en verde e dime continuar. E premería nese botón. E acabaríamos nesta pantalla de aquí. Esta pantalla organiza en dúas áreas os arquivos de copia de seguridade que teña feito. Nesta área de aquí arriba, vale, van a aparecer as copias de seguridade que conteñen datos. Cales son os datos? O alumnado matriculado, as tarefas entregadas polo alumnado, as probas feitas polo alumnado, todos os datos do alumnado. Mentres que nesta área de aquí embaixo gárdanse os cursos, as copias de seguridade dos cursos que non teñen datos almacenados. Ollo, cando facemos unha copia con datos, almacenas aquí, xa o dixen. Hai que descargala. Por qué? Porque cada certo tempo estas copias elimínanse do Moodle. Non así estas outras, pero as que se ubican neste espazo, sí. Entón, para descargar a nosa copia de seguridade ao noso PC e así non ter o problema de poder perdela, premo en descargar. Ábreseme esta pantalla e doulle a aceptar. Iníciase a copia, como son arquivos bastante grandes, pode ser que se interrumpa a descarga. Entón, o normal é que o navegador xa me dea unha mensaxe conforme pois atrancou, vale? Entón teño que volver a facer a descarga. Vedes, aquí fallou. Bueno, pois o que fago é darlle a reintentar. E así ata que descargue. De acordo? Veña, todos a facer unha copia. Ánimo!